Benvidas, benvidos. Neste videotutorial trataremos de explicar os pasos máis sinxelos ou os pasos iniciais para aprender a manexar o procesador de textos Writer integrado na ferramenta LibreOffice. Para isto, o primeiro que debemos facer é abrir un documento. Polo xeral, atoparémonos que o documento está en branco, pero de non ser así, poderemos abrir un novo documento indo ao menú Ficheiro e seleccionando Novo documento de texto. Neste caso, agora sí, aparecerá a cuadrícula totalmente en branco. Antes de nada, e para que nada se perda, deberemos guardar e darlle nome ao noso ficheiro. Para elo, iremos novamente ao menú Ficheiro e seleccionaremos a opción Guardar como. Dámoslle un nome ao ficheiro e finalmente prememos no botón Guardar. Obsérvese que na parte superior esquerda da nosa pantalla figura o nome que lle demos ao noso arquivo. O seguinte paso será empezar a escribir, por exemplo, o título. Unha vez feito, poderemos empregar as ferramentas de edición de texto para modificalo. Para o cal, seleccionamos o título en cuestión e iremos dentro do menú a palabra Formato. Escollemos a opción Carácter e vemos que se nos presentan diferentes opcións. Entre elas, seleccionar o tipo de letra, o estilo e tamén o tamaño. Existen máis que poderemos ir experimentando pouco a pouco. Unha vez feito o título, comezamos coa redacción. Obsérvese que me está collendo os elementos de edición que lle puxen o título. Para cambiar isto, podemos ir a este desplegable e modificar ou ben editar de xeito directo do mesmo xeito que fixemos para o título. Podemos empregar o menú Formato Carácter ou directamente as iconas que aparecen no menú de ferramentas na parte superior da pantalla. Grosa, cursiva, subliñado, riscado, superíndice, subíndice e incluso cambiar a cor do texto ou outros elementos. Unha vez que temos realizado o noso traballo, ou a medida que vayamos avanzando nel, non esquezas premer na opción Guardar do menú Ficheiro. Tamén o podes facer na icona que aparece na barra de ferramentas.